O proxecto do Museo de Minería de Fontao será presentado o próximo venres na Feira Internacional de Turismo de Madrid Fitur, nun acto que se celebrará no stand do Ministerio de Cultura, Alimentación e Medio Ambiente. O alcalde de Viladecruces, Jesús Otero, e o director da iniciativa, Diego Casal, serán os encargados de expoñer as características do proxecto, os medios de comunicación, así como os visitantes do certamen e personalidades do sector turístico. O día 28 deste mes iniciarase na Casa da Escola da Latiza en Rodeiro un curso de monitor de tempo libre que habilitará aos participantes para traballar en centros socioculturais, asociacións xuvenís, albergues ou campamentos. As clases impartiránse os sábados de 9 a 2 e de 4 a 9 e o curso consta de 200 horas. A terceira festa de xuventude de Viladecruces xa ten data, será o 31 de marzo, estará amenizada por París de Noia e Orquestra Panorama. O secretario comarcal do PP, Xosé Crespo, informa que o próximo sábado 21 de xaneiro ás 8 da tarde celebrarase unha misa na igrexa parroquial da Nosa Señora das Dores de Lalín para facer a nivel comarcal un funeral a don Manuel Fraga. Neste oficio relixioso do vindeiro sábado poderán participar todos os lalinenses e persoas que o desexen.